amigos e amigas do número 1. Só mirei que estivestes completando a primeira misión do ámbito. Noraboa! Fixestelo xenial, dende logo. E agora que? Que facemos? Pensando un pouco, creo que o mellor vai ser que siga dando unha volta polo voso cole. Pero que está sucedendo? Veso que son as 5 da tarde e todas as luces do cole están encendidas. Como pode ser? Como é isto posible se aquí non hai nenos nin nenas? Está todo o cole baleiro. Vaya, por que tirades o papel ao chan? Facedes isto nas vosas casas? Pero bueno, como é isto posible? Os mestres e mestras do cole tamén deixaron os ordenadores encendidos. Toda fin de semana? E lavades así os platos, ca auga correndo de seguido. Nas vosas casas tamén acontece algo como isto que acabamos de ver. Sabes que así estamos a coidar o medio ambiente? Teño unha segunda misión para vos. Nas vacacións de Nadal, convertirvos en reporteiros e reporteiras de andar por casa. Oh yeah! Aparte de bailar e disfrutar no Nadal, tedes que facer fotografías de situacións como as que acabamos de ver. Nos que non se este coidando o medio ambiente, que pensades que lle pode facer dano ao noso planeta? Pois tedes todas as vacacións do Nadal para investigar.